máis ou menos sigues facendo o teatro que faz habitualmente, pero bueno, sí que buscas outras maneiras de facer teatro, e esta era como entre unhas razóns e outras. Temos a página esta de redenasa.tv, estábamos traballando un pouco con redes sociais, nos apetecía facer un proxecto así que tivera certa interactividade fora do escenario. Realmente, nun momento, estamos vendo con eles que para eles a metade da súa vida social a fan nas redes, ten completamente asumido o medio, para eles é completamente natural, pois traballar personaxes que teñen 15 ou 16 anos a día de hoxe, tens que traballarlos nos dous planos, no físico e no virtual, e eles estamos vendo que non teñen problema ningún, que lles encanta imaginar como son os personaxes nas redes, como se comportan, que fotos, que vídeos lles gustan, e estamos traballando niso, e é verdad que van super rápido, e ese é o gran reto, o gran experimento, e non nos saberemos ata que fagamos, pero eles parecen completamente dispostos a botar para allá. A festa do lunes foi genial, viñeron 2 actores de Matalobos, veu Teñito de Poi, había moita xente, pasámoslo todo moi ben, e a coreografía tamén estivo moi ben, ensayámola con Arancha, que veu varios días a ensayarnos, e moi ben. Well, I've struck a Romeo, got a serenade, laying everybody low with a love song made. Finds a convenient streetlight, steps out of the shade, says something like, you and me, babe, how about it? O martes, despois de comer no Miramar, cos pais de Xiana, fomos a Cabo de Cruz, sacaron unhas fotos de Romero e de Xiana, despois trasladámonos hasta o Pazo de Goiáns, tamén onde ali sacamos unhas pequenas tomas, tal, deles, e despois tamén sacaron unhas fotos do bar dos Muiños, que está ali preto do Pazo. We come up on different streets, yeah, they both were streets of shame. Aquí tenemos a de verdad, este de verdad. Me, and the dream's just the same. Dream your dream. O que no que mellor lo pasei foi no graffiti, porque me deron a oportunidade, nunca o fixera, e pasei no ben. Os compañeiros, fixen moitos, a pelea foi unha pasada, non o esperaba. Eu, como son eu, ríame moito, e nos graffiti pareceu raro que nos deixaran o director, pero ao final pasamos ben, quedou aí a nosa marca e non o vou olvidar nunca. Realize
do the talk, no, like they're talking on the TV. I can't do a love song like the way it's meant to be. I can't do everything, but I'll do anything for you. And I can't do anything, so be in love with you. And all I do is miss you, the way we used to be. And all I do is keep the beat, rock and roll company. And all I do is kiss you through the bars of the wine. A ver, é unha situación que se dá poucas veces, desgraciadamente, e é estar todo o centro en sintonía. A maior parte do tempo, pois, cada un está na súa clase, os proxectos son así máis aislados, e este foi un proxecto de todo o mundo, estuvo ben. E iso que máis me gustou. Bueno, pois, nosotros somos Berta e Ana e traballamos en un club de actividades extraescolares desde fai 2 anos. Entón, pois, para nós esta experiencia foi reforzar a liña de traballo na que estamos nós, que son proxectos que aportan moito máis que os contidos dunha aula, que aportan valores de traballo en equipo, de responsabilidade, de conciencia tamén, hasta certo punto. Este proxecto significou que eles viran de primeira man que un traballo en equipo comprometido ten un éxito. É un traballo que ven ese resultado a moi corto plazo, entón, digamos que é moito máis motivador e eles non se dan conta de que se non consiguen, digamos que se non proporcionan ese grado de responsabilidade que se les otorga, o proxecto non vai adiante. Unha experiencia completamente innovadora, unha experiencia pioneira, e fomos afortunados e afortunadas por ser nós, o Instituto, os protagonistas. Eu, personalmente, descubrín que se desarrollaron ou se cultivaron outros aspectos que poden dar lugar a que en algún alumno ou en algunha alumna se desperten vocacións de futuro. Bueno, pois Amores Prohibidos para nós foi unha experiencia moi beneficiosa, tanto a nivel personal como a coñecer a moita xente, estar con eles nas grabacións, nos ensaios e todo, compartimos moito tempo con eles. Foi unha oportunidade única que sabemos que non vamos volver a ter, que nos gustaría repetir. Para min, personalmente, aportoume moito, fixen o que me gustaba facer, que era gravar e máis montar vídeos. E aparte disso, aprendín como se traballaba realmente fora de cámaras. Ao principio as listas estaban vacías, nadie se quería apuntar, porque claro, estábamos en unha época de exámenes, estábamos moi estresados, non queríamos participar en nada. E, bueno, Ana apoyounos aí e díxenos isto é un proxecto único e realmente resultou serlo, non? A verdade é que non estivemos demasiado diante das cámaras, sino por detrás, grabando todo o que foi preciso para facer o proxecto. O último día volvemos a ter a oportunidade de estar con Toñito de Boi aquí no instituto, de tocar, pero acabamos todos chorando, casi todos. Estar con Juancho, con Xana, con María, con Jesús, con Rubén, con Miguel y con los demás actores fue increíble. Empezou a semana con un vento fresco de ría, con un ventiño que se notaba en Boiro, tamén se notaba nas redes sociais, e aí foi como unha cicloxénese explosiva que aconteceu do Ecuador ao final do proxecto. Todo voaba e tamén dentro do proxecto todo voou.